Apenas 4 días despois do inicio da campaña de Bou de Vara, e as sensacións en Rianxo non están a ser as agardadas. Aínda que o nivel de capturas, fundamentalmente a volandeira, a principal especie deste colectivo, son boas, o prezo que se está a pagar por esta especie non é o esperado. Que a campaña non empezou a la moi ben, o que a captura de volandeira si están collendo a xente do tope, non ten un precio moi elevado, pero bueno, antes xa recuperou un pouquiño, foi un 50, o que a da fábrica, que é o precio máis ou menos estipulado que tiñamos, de un 50. Non é tanta como outros anos, o que si din que é un tamaño que non mete esas pezas tan grandes como metía outros anos, mete unhas pezas máis igualadas. En canto ao resto de especies desta arte, como son o chopo ou a nécora, máis do mesmo, son escasas. Collen fanecas, lorchas, algún pulpo, collen variado, peixe variado así, de moitas clases. Cal é o problema? O problema é que este ano non hai comparado con outros anos. Había anos de 300, 400 kilos de chopo aquí, de 100 e pico, 200 kilos de nécora. Este ano non, este ano baixou moitísimo o que é as capturas en esas especies. A hora de facturación dos barcos notase moito. Como ben dicimos sempre, temos tres pés que son nesta cofradía, que é o xeito, o bou de vara e máis o marisqueo. Se nos falla un, o que é o sector nota a final de ano, porque é un complemento moi importante a hora de facturación para eles. Con apenas consumo en fresco debido ás restriccións da COVID na restauración, a maioría da volandeira ten como destino a conserva. A maioría da volandeira está indo para o que é para a fábrica. O tema de consumo de depuradoras e todo eso estaban levando baixo pedido, máis ben, penso eu. Ahora mismo, o tema isto do COVID, o fresco, penso que vai caer un pouco, bastante, hasta que volvan a restauración a volver a abrir. A proposta de fixar hai uns anos un prezo mínimo de 1,5 € para a especie fai que os mariñeiros que se dedican a esta arte poidan obter un soldo máis ou menos digno. Sí, é que se non facemos un pouco de forza nese aspecto, a día de hoxe, ao non haber capturas de especies acompañantes, un barco non fai un xornal, como Dios manda. Por eso intentamos que a volandeira sea un complemento, non, sea a especie principal que suba o que é o sueldo dos mariñeiros. Con estes resultados nos primeiros días, a campaña para o sector, que en principio se prolongará ata finais de marzo, prevese longa.